A secretaria xeral de Igualdade, Susana López Abella, visitou esta mañá xunto coa presidenta da Asociación de Familias de Persoas con Discapacidade Psíquica, Esther Vidal Rodríguez, e o alcalde de Boiro, Juan José Díez de Ortigueira, a Asociación de Familias de Persoas con Discapacidade Intelectual. A vicepresidencia, a través da Secretaría Xeral de Igualdade, colabora dende o ano 2009 coa Asociación ao Aveiro da Orde de Subvención a entidades de iniciativa social sen ánimo de lucro para programas para mulleres e recursos integrais para xestantes e lactantes. No marco desta liña de axudas, a Administración achegou a Asociación nestos últimos anos unha contía próxima aos 65.000 euros para o financiamento de programas de recursos integrais para mulleres e programas de mantemento de centros e investimento. Amigos naceu no ano 2000, avalada por un grupo de pais e promovidos pola necesidade de crear un centro que atendese as necesidades dos seus fillos con minusvalías intelectuais. A día de hoxe conta con 150 socios e atenden diariamente a 74 persoas da provincia da Coruña, das cales máis de 50 son mulleres.